Supera 20, ese é o nome das axudas que o Concello de Pontevedra repartirá entre os autónomos e micropymes da cidade. Unhas subvencións que nacen co obxectivo de paliar as consecuencias económicas da crise da COVID. As bases foron aprobadas esta mañá en Xunta de Goberno. O importe total ascende a 1.250.000 euros e a contía máxima que poderá acadar cada beneficiario é de 5.000 euros. Fronte a outras axudas que foron precipitadas e cada localidade e cada concello sabe cal é a súa situación, que eran anecdóticas, estamos falando das primeiras axudas que saliron e nos que vimos todas as que houbo de 100, 200 euros, nos apostamos porque as axudas fosen cuantiosas, que fosen unha cifra considerable. E é por iso que diseñamos esta ferramenta ad hoc, esta ferramenta específica do Concello de Pontevedra. Estas axudas están dirixidas aos autónomos, ás entidades de economía social e ás microempresas que empreguen a menos de 10 persoas. Todos eles deberán acreditar que non tiveron actividade durante o estado de alarma. Estas axudas que saca o Concello van a ser para todas as empresas, autónomos e entidades de economía social que pechasen e que poidan acreditar que pecharon por mor da declaración do estado de alarma, aínda que non estiveran contempladas no artigo 10. Polo tanto, intentamos ampliar o máximo posible para que estas axudas cheguen á maior parte da xente. Nas bases destas axudas, o Concello establece 5 categorías de actuación. É dicir, o Goberno local subvencionará todos os investimentos que estean dirixidos á digitalización e implantación de tecnoloxías, a mellora na accesibilidade dos establecementos, a renovación, embelecemento e ornato dos locais, a redución do consumo de enerxía e outras actuacións como a adquisición de mobiliario. Ademais, para o reparto destas axudas terase en conta o coñecido como esforzo máximo. A maior parte de conceptos subvencionables están pensados para que sexan asumidos por provedores locais ou provedores da zona. Polo tanto, entendíamos que canto máis invertise o beneficiario das axudas públicas, si eso é capaz de redundar en negocios que están ao redor, pois iba a ter un efecto multiplicador e un efecto beneficioso para a economía local. E é por eso polo que incluímos esta categoría de esforzo máximo. Cabe destacar que a porcentaxe subvencionable poderá chegar ata o 70% do custe de actuación. Todos os que queiran optar a estas axudas deberán inscribirse na sede electrónica do Concello. O obxectivo do Goberno local é poder repartir estas subvencións a partir do mes de novembro. Ademais, o Concello non descarta a posibilidade de realizar unha segunda convocatoria destas axudas.